é autora nada na Coruña, cidade na que se licenciou e doutorou en Filoloxía Hispánica. Escribe fundamentalmente prosa, novelas xuvenis como Proxecto Borboreta, O segredo do lagarto arnal e Volverás golfiño. Andrea foi merecedora de varios premios, entre eles podemos nomear o Premio Meiga Moira de Literatura Infantil e Xuvenil en 2010 pola novela Violeta Tamurana. Foi finalista do Premio Fundación Nova Caixa Galicia por Nubes de Evolución en 2011. Gañadora do Premio Jules Verne en 2015 por Europa Express. Premio Fervenzas Literarias ao mellor libro de literatura xuvenil en 2015 tamén por Europa Express. Tamén cultiva poesía e foi gañadora do Premio Meiga Moira de Literatura Infantil e Xuvenil en 2014 por Miña querida Xerezade, a obra que leu o Club de Lectura de Monte das Moas. O blog da nosa biblioteca ábrese cunha frase desa obra: se existe algún acubillo é a literatura. E sen máis, dámoslle a palabra. Pois moitísimas gracias a vosa compañera por esta presentación. Xa teño aquí esas diapositivas. A ver se nos vai todo, nos funciona. Moitísimas gracias a vosa compañera por esta estupenda presentación. Para mí é un placer estar aquí con todos e con todas vos, porque unha das cousas máis bonitas que ten o feito literario é precisamente esta oportunidade de compartir cousas cos lectores, non? Habitualmente o que acontece é o que o escritor escribe, os lectores leen. Non é habitual que exista esta posibilidade de pechar o círculo da literatura e que poidamos atoparnos nun encontro co de hoxe, así que eu veño moi disposta a aproveitalo e vos animo a que vos tamén o aproveitedes. Xa vos digo, para mí é unha das cousas máis fermosas do feito literario porque sempre saio moi inspirada polo que vos tedes que dicir e adoitan ser encontros moi productivos. Se vos parece, o que fago eu é falar un pouco da novela, resumir algúns aspectos fundamentais, un pouco como a creei, de todas as cousas, é moi breve. Despois disto xa pasades a falar vos, porque a mí realmente o que me interesa neste tipo de encontros, neste tipo de actividades, é que falades vos, escoitarvos, saber o que pensades da obra, saber o que pensades da literatura, despois xa falamos de todo o que vos queirades, así que ide preparando as preguntas, vale? Veredes, o que traio hoxe para compartir con vos é un pouco como se creou Miña querida Xerezade. Como todos ben sabedes, o punto fundamental do que parte Miña querida Xerezade é un libro, non? O libro é este. Este libro, para mí, é un libro moi especial, esta novela é especial tamén, porque é un libro que me acompañou durante toda a miña infancia. Era un libro que tiñan os meus avós na súa casa e que sempre exerceu certa fascinación sobre mí, no sentido de que, bueno, pois era o libro máis bello da casa, estaba totalmente estragado, vede como ten as cartas, non? Totalmente estragadas, apenas se pode apreciar o título, esa estrela que ten aí na cuberta. Era un libro que, bueno, pues que me gustaba moitísimo, precisamente por iso, ¿no? Porque era un libro moi bello, moi enigmático. Pero había unha cousa máis que me gustaba moito deste libro, é que na seguinte páxina tiña dous nomes. Por unha banda, estaba ese nome escrito de primeiro con tinta azul que pon que de maio de 1949, que é o nome da persoa que yo casallou a miña avoa, que era unha amiga da infancia da miña avoa, que yo regalou nun momento determinado. E por outra banda, detrás, se se mira a outra luz, pode verse que hai outra tinta negra sobre a que se escribiu con tinta azul, e que esa tinta negra di que o libro xa era anterior, debaixo da data de 1949, que está un pouco esborrachada, pode verse que pon 1911 e que pon Ciénaga da Habana, non? E para mí, isto constituía un misterio. Había un primeiro propietario que escribira en tinta negra que posuíra o libro na Habana en 1911 e unha segunda propietaria que era esta amiga da miña avoa que escribira con tinta azul. Bueno, pois aparece o nome da Habana, non? Aí posto 1911 a Habana. E foi por iso que eu imaginei que o seu propietario primeiro pois tiña unha relación coa Habana. Así foi un pouco como naceu Leopoldo de Valdés, non? Este home que vive en Cuba, que ven a Madrid buscando mobiliario para o seu hotel e que é o propietario do Hotel Imperial. É certo que naquela época en Cuba o que máis había era explotacións de algodón, non? Que probablemente vos soen de historia. A mí non me interesaba tanto pois reflectir unhas condicións da escravitude como as que existían
tipo de plantacións. E o que decidín foi pois poñerlle outro negocio, non? Que fose o propietario do Hotel Imperial. O Hotel Imperial non existiu como tal, pero naquela época en Cuba sí que había hotéis moi parecidos. E así tamén hai como o libro cambia de mans, porque realmente o médico que é Arturo cura a Nola, e gracias a iso pois lle agasallan o libro precisamente que va para as mans desta nena que é Cecilia. Cecilia, bueno, pois tamén un personaxe moi entrañable, non? Realmente, porque, bueno, ten un corazón moi grande, moi gentil ela. O seu nome está pensado un pouco seguindo unha tradición que existía antes e que, bueno, quizás agora tamén se mantén en moitas familias, que é chamarlle ao neno ou a nena que acaba de nacer como o patrón dese día, o santo, non? Que se celebra ese día. En este caso, escollí un pouco o nome de Cecilia porque é a patrona da música e de todo o que ten que ver coa arte musical. Ela, bueno, digamos que un dos personaxes principais da novela, e se lembrades, ademais, ten un irmán, non? O irmán de Cecilia, que é Álvaro, pois é un intelectual da época que estuda Santiago, non? Estes personaxes, xunto con Xosé, que é o amigo de Cecilia, son os que viven na Guerra Civil Española, non? Aí hai como un pouco un salto na novela, porque o libro queda abandonado na casa e sufre moitísimo, pero o que acontece con estes personaxes é que ela consegue marchar de España para un conservatorio como profesora, non? En Bélxica. De algún xeito ese libro volve a parar as mans deste rapaz, non? Porque, como sabedes, ao final de todo, nese epílogo estamos en Nova York. Hai un momento no que os repartidores chegan a casa onde hai varios nenos que, ademais, non sei se vos decatastes, pero teñen nomes inspirados directamente en poetas, non? Dylan Thomas, T.S. Eliot e Walt Whitman, vale? Que son os nomes deles, que, bueno, tamén reflicten un pouco o amor de Luis pola literatura, porque nós quedamos supoñendo que somos fillos de Luis, non? E que ese libro vai ter unha nova oportunidade, como realmente, bueno, pois sempre existe, non? Esa posibilidade para os libros de ter unha nova vida cun novo lector. Eu penso que, no fondo, de